Benvidos a Filopodcast, un podcast no que abordamos as preguntas teóricas de abau de historia da filosofía. Hoxe, Locke, o liberalismo político e o contractualismo social. Nesta pregunta, imos explicar quen foi Locke, cales son as súas teorías máis importantes en relación ás citas propostas e concluir en torno á importancia ou relevancia deste autor na historia da filosofía. O liberalismo político de Locke hai que situalo, polo tanto, dentro das teorías contractualistas ou do pacto social. E estas teorías hai que situálas, a súa vez, dentro do debate en torno a cal foi a orixe da sociedade e sobre se somos seres humanos ou individuos antes de vivir en sociedade ou se é o feito de vivir en sociedade o que nos converte realmente en seres humanos. Neste debate, as teorías contractualistas contrapóñense coa teoría da sociabilidade natural. En este sentido, a teoría da sociabilidade natural de Aristóteles, elaborada no século IV a.C., na época antiga, pois foi a primeira teoría, digamos, con peso sobre esta cuestión. Aristóteles defendía que o ser humano é un ser social por natureza, e isto implica que somos cidadáns antes que individuos, no sentido de que non podemos chegar a ser plenamente ou verdadeiramente humanos fora da vida en sociedade. O ser humano é, polo tanto, un animal social e político e o que non forma parte da comunidade, koiné politiké, non é realmente humano. Unha teoría que leva, polo tanto, a antepor a comunidade aos individuos, recordemos o organicismo de Aristóteles, o todo é superior ou máis importante que as súas partes, e a non considerar humanos a aqueles que non son cidadáns. Por outro lado, como estamos dicindo, a Locke hai que situalo no contexto moderno dentro das teorías contractualistas ou do pacto social xunto a Hobbes ou Rousseau. Estas teorías, como digo, xorden na época moderna e segundo as mesmas, o ser humano xa nace humano con anterioridade a vivir en sociedade. Ou dito de outra forma, se pode pensar no ser humano á marxe da sociedade ou previa a vida dentro dun estado de sociedade. Isto leva a pensar na natureza humana como algo previo ás comunidades políticas e permite pensar na existencia de algún tipo de dereito natural ou de dereitos naturais previos aos dereitos políticos, así como antepor, no caso de Locke, ao individuo por diante da comunidade. Basicamente, como veremos, non aceptar que o todo, que a comunidade, pois sexa superior aos individuos no sentido de que Locke vai a defender que hai unha serie de dereitos individuais inalienables e que a comunidade non nos pode quitar. Mais tarde veremos esta cuestión. E como estamos vendo, en estes autores, nas teorías contractualistas, a concepción antropolóxica da que partan, se consideramos o ser humano como bo ou malo por natureza, vai a conducir e condicionar que modelo político van a defender cada un destes autores, en especial se vamos a estar ante un modelo máis democrático, participativo e aberto ou un modelo máis autoritario. Para poder entender ben a teoría de Locke, polo tanto, debemos explicar antes, en liñas xerais, o pensamento de Hobbes, pois é o primeiro dos contractualistas modernos. E despois veremos precisamente tamén como o liberalismo político de Locke se xera precisamente en contraste coa teoría de Hobbes, quen defende o absolutismo. Moi ben, pois para comezar, Hobbes nace en 1588 e morre en 1679, é un filósofo inglés situado a finais do século XVII, nun momento de gran tensión en Inglaterra, no que houve un gran debate en torno a que modelo político deberían adoptar entre o absolutismo, é dicir, un goberno no que o monarca tivera o poder absoluto, e o parlamentarismo ou liberalismo, é dicir, un goberno no que o monarca tivera o poder limitado por un parlamento ou goberno do pobo e que houbera, polo tanto, esas restriccións ao poder absoluto do monarca. El, Hobbes, amosouse partidario do absolutismo e escribiu en 1651 o Leviatán.
que é unha obra na que precisamente defende este modelo político e defende que é o máis acorde coa propia natureza humana. A teoría contractualista de Hobbes, ao igual que a de Locke ou a de Rousseau, ten 4 elementos especialmente relevantes nos que nos imos fixar a continuación para así entender mellor a súa teoría. Estes elementos son o estado de natureza que debuxa ou remarca cada un destes autores, os motivos para sair deste estado de natureza que cada un dos autores postula, o pacto social que establece entre os diferentes individuos para pasar a vivir en sociedade e, por último, o sistema político resultante que cada un destes 3 autores vai a defender. Estamos, pois, con Hobbes e, en canto ao estado de natureza, Hobbes defende que todos os individuos nacemos libres e iguais, e cuns mesmos dereitos que son basicamente o dereito a todo. Pero tamén sinala este autor que por natureza somos agresivos, malvados e violentos e egoístas. E a cuestión é que todo isto converte, polo tanto, ese estado de natureza nun estado de guerra continuo no que reina basicamente o máis forte. Desta forma, da súa concepción do estado de natureza, podemos apreciar o seu pesimismo antropolóxico que caracteriza o pensamento de Hobbes, quen, acostumado á guerra que el viveu, pois viveu varias guerras civís no contexto da propia Inglaterra, pois acostumado a esta guerra e a violencia, pois consideraba que estas eran connaturais ao ser humano, que tiñan que ver ca propia natureza humana. Por outra parte, en canto aos motivos para sair do estado de natureza, no caso de Hobbes, consisten, polo tanto, en evitar esa guerra de todos contra todos. A cuestión é que calquera persoa podería ser asasinada por outro, de forma que o obxectivo principal polo que, segundo Hobbes, queremos sair do estado de natureza é pasar a vivir en sociedade e alcanzar a paz e evitar este estado continuo de guerra, o cal Hobbes remarcaba con esta frase de homo homini lupus, que significa que o home é un lobo para o home e que, polo tanto, as outras persoas poden ser o noso peor inimigo. Hai que xerar, como veremos despois, un estado autoritario e forte para poder controlar estes instintos máis belicosos da natureza humana. Por conseguinte, o pacto social, no caso de Hobbes, establécese entre os individuos a favor dun gobernante, o cal non pacta ou firma nada e, polo tanto, non se ve limitado nos seus poderes. O pacto consiste en renunciar a todos os nosos dereitos naturais. Este dereito natural a todo, esta lei do máis forte que había no estado de natureza, pois renunciamos a ela a cambio ou a favor de que o gobernante teña este poder absoluto coa idea de conseguir a paz a través, basicamente, do medo que provoca ese gobernante. Cabe remarcar que por eso Hobbes chama a súa obra o Leviatán. O Leviatán é unha figura mitolóxica que reflexa, pois, un poder omnímodo e inmenso para sinalar ese medo que debe inspirar o gobernante. Este pacto, por conseguinte, supón renunciar á liberdade e aos dereitos en favor da seguridade, pois aínda que o gobernante teña poder absoluto e poida matarme se quere, agora só hai un individuo nesa posición, porque no estado de natureza esa posición a tiña calquera individuo, en calquera momento me podía matar, e daba igual incluso se eu fora o máis forte de todos, porque eu tamén necesito descansar, teño que dormir, co cal hasta o máis débil cun coitelo me podería matar nese estado de natureza como estado de guerra. Por eso mellor estamos baixo absolutismo, que por tanto ese sistema político resultante da teoría de Hobbes, ese modelo político que el vai a defender e que se concreta na monarquía absoluta, un réxime político na que o rei ten todo o poder e toma todas as decisións. Os individuos non teñen, polo tanto, voz, nin voto, nin ningún tipo de dereito, son plenamente súbditos. Os cidadáns non poden revogar o título do rei ao monarca absoluto, xa que el, como decíamos antes, non acordou nada con eles. Os individuos pactan a favor do gobernante, non co gobernante. De forma que, según Hobbes, só esta forma de goberno é capaz de manter a paz a través do medo e a coerción do poder do soberano absoluto. E a idea máis importante é que todo ven porque a natureza humana é
mala, violenta, egoísta, e solo ante unha figura forte e autoritaria nos contemos e nos reprimimos. Basicamente esa é a visión de Hobbes. Fronte a esta visión é onde debemos situar a John Locke, quen se inspira na súa teoría do contrato social para xerar unha visión totalmente contraria á súa. John Locke, que como decimos é o máis importante dos autores contractualistas no que se centra esta pregunta teórica, este filósofo inglés viveu entre o século XVII e o XVIII, fundamentalmente no XVII, en Inglaterra, nun momento no que seguía habendo un gran debate en torno a que modelo político debían optar entre o absolutismo e o parlamentarismo. El viveu baixo ambas formas de goberno, por un lado a dictadura de Cromwell e o reinado de Jacobo II, e por outro lado, tras a Revolución Gloriosa que el mesmo vai apoiar, pois viviu o comezo do modelo parlamentarista en Inglaterra. Locke, polo tanto, posicionouse a favor do liberalismo e escribeu a obra O segundo Tratado do Goberno Civil en 1690, precisamente cando triunfa esta revolución liberal ou revolución gloriosa en Inglaterra, como unha forma precisamente de legitimar este novo sistema político e a propia revolución. E hai que sinalar que o publica neste ano porque nos anos anteriores tivo que estar exiliado fora de Inglaterra, estivo en Francia e Países Baixos precisamente por ser perseguido polas súas ideas políticas. A teoría contractualista de Locke, ao igual que a de Hobbes ou a de Rousseau, ten 4 elementos especialmente relevantes nos que nos imos a fixar a continuación, os cales, como xa sinalei antes, son que estado de natureza vai a sinalar ou explicar, os motivos para sair do mesmo, o pacto social que vai establecer e o sistema político resultante. Para comezar, en canto ao estado de natureza debuxado ou explicado por John Locke, el pensaba nun estado de natureza no que tamén, ou igual que decía Hobbes, nacíamos libres e iguais. É un estado de natureza caracterizado pola liberdade e a igualdade dos individuos. Pero a diferencia de Hobbes, el pensa que xa en este estado de natureza os individuos se moven por unha certa racionalidade e por unha certa moralidade, o que lles faría ter xa toda unha serie de dereitos naturais. En Hobbes había como un dereito natural a todo, en cambio, en Locke xa vamos a fixar máis cales son eses dereitos naturais que teñen todos os individuos e que ademais son o límite dos dereitos naturais dos outros individuos. E estes dereitos naturais, que podemos conocer a través da razón, que é un pouco que nos permite conocer a lei da natureza, pois son o dereito natural á liberdade, á propiedade e á vida. Basicamente estes son os 3 dereitos naturais fundamentais, pero hai un cuarto dereito natural que ten que ver con precisamente en ausencia de sociedade, en ausencia de Estado, quen pode xulgar cando a alguén lle vulneran algún tipo de dereito? Pois os propios individuos, e o dereito a xulgar. Ese dereito, como decimos, é o cuarto dereito natural que se atopa no estado de natureza. En canto aos motivos para sair do estado de natureza, Locke pensa que precisamente a existencia deste cuarto dereito natural é que basicamente cando un individuo pois lle afecten a súa vida, liberdade ou propiedade, sexa xuiz e parte de xulgar a outros individuos, pois pode levar a problemas, a injustizas, a arbitrariedades ou parcialidades, porque non vamos a xulgar igual a un amigo que un enemigo e basicamente nin a nos mesmos que a outros, co cal podería haber algún tipo de arbitrariedade. Ademais, a razón dinos o que deberíamos facer, pero non sempre o facemos, non sempre respetamos os dereitos naturais dos outros. Co cal, o motivo para sair do estado de natureza ten que ver precisamente con conseguir que haxa algún tipo de árbitro imparcial que sexa o que acometa a xustiza e que medie entre os individuos. Ese basicamente é o motivo, asegurar a xustiza e o respeto aos dereitos naturais, en concreto o dereito natural da liberdade, da propiedade e da vida, estando, polo tanto, dispostos a renunciar ao dereito a xulgar. Aí está precisamente o pacto social. O pacto social que establece Locke se produce entre os individuos e o gobernante e, na súa visión vinculada ao liberalismo, este pacto consiste en renunciar
no caso dos individuos, ao seu poder de xulgar aos outros individuos e ceder, basicamente, este poder ás institucións comuns, ao poder legislativo, basicamente á sociedade, na figura dos xuíces, para que conseguir que estes xuíces imparciais sexan os que garantan o bo cumprimento das leis naturais. Neste sentido, os individuos renuncian ao seu dereito a xulgar a cambio de que a comunidade nos garanta os dereitos naturais da liberdade, propiedade e vida, os cales pasarán de ser liberdades ou dereitos naturais a liberdades ou dereitos políticos. Isto é precisamente o que está explicando Locke na súa cita, abro cita, onde queira que calquera número de persoas se xunten nunha sociedade dispostas a abandonar cada un o seu poder executivo da lei da natureza, ali haberá unha sociedade política. Pecho cita. Pois o máis importante no liberalismo político é que todos renunciemos ao dereito natural a xulgar a outros cando vulneran os nosos dereitos naturais para deixar que se dirima por parte dun tribunal de xustiza esta cuestión. É dicir, evitar a xustiza pola man, creer no Estado de Dereito, creer que o sistema, o Estado, pois a propia sociedade ten as súas propias formas de valorar estas cuestións e xulgalas de forma xusta. E iso, polo tanto, implica a importancia, como decimos, da confianza dos individuos nas súas institucións políticas, pois cando comenzan as sensacións de arbitrariedade e de injustiza é cando fallan os sistemas políticos segundo a concepción liberal, e aínda hoxe en día falamos moito de isto, de que un Estado que non garanta que se xulgue un crime, pois basicamente acaba convertíndose nun Estado fallido, co cal esta idea, pois digamos, ten moito peso aínda hoxe en día. Por último, dentro da concepción de Locke, o sistema político resultante, polo tanto, é o liberalismo político, en concreta en forma de monarquía parlamentaria, un sistema que sitúa os dereitos dos individuos por encima dos intereses da comunidade, en canto ao que dereito á vida, entre outros, non pode ser nunca vulnerado, é dicir, un dereito inalienable que nadie che pode quitar. Concibe a liberdade como a non coacción do Estado sobre os individuos, algo que máis tarde por Isaiah Berlin no século XX vai ser definido como liberdade negativa, esta liberdade como non coacción, que ti poidas facer un pouco que queiras na túa vida privada, na esfera privada, e que o Estado non se meta en moitos asuntos vinculados a ese espazo doméstico, espazo privado, espazo do traballo, espazo profesional, e que ten que ver, polo tanto, con que, sobre todo, tamén non sexan os monarcas pois quen teñan ou detenten ese poder absoluto de inmiscuirse nas vidas dos individuos. En este modelo, ademais, tómanse as decisións no Parlamento e, polo tanto, non unha decisión unipersonal do monarca, sino que ten que haber algún tipo de cámara de representación política. Locke, en concreto, falaba máis como dunha pequena cámara de representación, a que hoxe en día ainda se conoce como a Cámara dos Lores, pero basicamente a partir deste modelo o parlamentarismo pois cada vez se vai a ir abrendo máis a participación política e acabará desenvolvéndose o modelo que actualmente conocemos como democracia liberal. Pero no contexto de Locke, sobre todo, era esa idea de que houbese algún tipo de parlamento ao que estuvese sometido ou que limitase ese poder do monarca absoluto. E por qué? Cal é o problema da monarquía absoluta? A cuestión é que Locke considera que o absolutismo é incompatible co liberalismo e que a propia existencia incluso de sociedade civil, xa que un monarca absoluto seguiría sendo xuiz e parte ao ser el o que decida sobre todo e, polo tanto, para el é un sistema político peor incluso que seguir no estado de natureza no que ao menos teñamos uns dereitos naturais. Isto precisamente é o que recolle a outra cita de Locke, donde di que a monarquía absoluta é de feito incompatible coa sociedade civil. Pecho cita. Pois como dicimos, nese réxime non hai xuíces imparciais que garantan os nosos dereitos naturais e para Locke é peor isto que a pura anarquía, entre comillas, do estado de natureza, porque ali, cando menos tes este dereito natural a xulgar a outros e todos estamos nunha condición de certa igualdade, non temos todo un estado detrás que nos permite impoñer a nosa visión única como acontece
co caso do monarca absoluto. Outro dos aspectos máis importantes do liberalismo é a separación da Igrexa e o Estado, que postula nas súas obras como o ensaio sobre a tolerancia ou as cartas sobre a tolerancia, nas que o autor sinala que a única forma de evitar as guerras de religión tan habituais en estes séculos é desligar a política da religión e situar as crenzas religiosas no plano privado, en ese ámbito donde o Estado non debe entrar, incentivando a tolerancia e a convivencia entre os diferentes credos religiosos. Isto posteriormente vai a ser conocido como laicismo e se vai a convertir tamén, como decimos, nunha idea que se vai a vincular moito á concepción liberal. No caso de Locke, el era máis crítico con algunhas concepcións religiosas, pero digamos que é un concepto que se vai a ir ampliando, o concepto do laicismo, vinculando, como digo, nos séculos posteriores a esta concepción liberal. Tamén defende, por outro lado, a división do poder político en tres: no poder legislativo, concretado no Parlamento que debe elaborar as leis, o executivo, vinculado ao monarca ou xefe do Estado e que aplica e sanciona as leis, e dividía un terceiro poder que era o federativo, o cal establece as alianzas con outros estados. Esta é un pouco esta visión de que para evitar derivas autoritarias e absolutistas hai que dividir o poder político para que non estea nunhas únicas mans. Cabe sinalarse que fronte ás teorías de Hobbes e Locke tamén cabe situar a outro autor contractualista posterior que é Jean-Jacques Rousseau. Este filósofo xenebrino nacionalizado francés, situado no século XVIII, elaborará a súa propia teoría na obra O contrato social e distanciarase de ambos autores. Presentará un estado de natureza bondadoso, pero a diferencia de Locke, dirá que non se basea na moralidade ou na racionalidade esta bondade, senón que se trata dunha bondade natural vinculada cunha certa inocencia natural dos individuos. Tamén lle criticará a Locke que sitúe a propiedade privada como un dereito natural e defenderá unha concepción política que podemos definir como republicanismo, unha visión que conxugará o contractualismo moderno coa importancia da comunidade que na época antiga defendía Aristóteles e que se concretará nunha defensa dun sistema democrático en forma de república. Esta concepción, ademais, se vai a vincular a unha noción de liberdade moi distinta da noción liberal. Como decíamos antes, Isaiah Berlin no século XX define a noción de liberdade liberal como liberdade negativa, unha liberdade como non coacción, de que o Estado non se meta na túa vida privada, e en cambio o republicanismo de autores como o propio Aristóteles na Antigüidade ou de Rousseau no contexto moderno se vai a asociar cunha noción de liberdade positiva, de liberdade como que o individuo participe da política, participe do espazo público e da toma de decisións colectivas. Por eso outra noción importante é a da vontade xeral e, como decimos, por eso o modelo político máis asociado á democracia, en especial a democracia participativa, no contexto do contractualismo é este autor Jean-Jacques Rousseau. A parte, cabe dicir que si o pensamento de Locke apoia ou impulsa as revolucións liberais, como a que se dá en Inglaterra, o pensamento de Rousseau influenciará a Revolución Francesa. E ambas, cabe decir que influenciarán a Revolución Americana, que ten toques tanto de influencia liberal como republicano. En conclusión, John Locke foi un dos autores máis importantes da época moderna e iso que basicamente as súas ideas están en dúas obras. Como decíamos antes, o seu tratado sobre o entendemento humano pon as bases do empirismo no campo do coñecemento e a súa obra, segundo o Tratado do Goberno Civil, pon as bases do liberalismo político no campo da filosofía política. Cabe decir, polo tanto, que a súa teoría, centrándonos sobre todo na súa teoría política, influiu fortemente no nacemento das democracias liberais, nas que aínda hoxe vivimos. E lle debemos sobre todo a súa defensa dos dereitos individuais inalienables, que está na base das posteriores cartas dos dereitos, incluído a propio Tratado dos Dereitos Humanos, esa idea de que hai uns dereitos inalienables dos individuos que nadie, ningún Estado, ninguén che pode quitar.
e por outro lado tamén a legitimación que este autor fai dos levantamentos, das rebelións contra calquera forma de tiranía ou absolutismo. Así como tamén a importancia que este autor lle dou e que despois outros autores como Montesquieu van a coller da división de poderes para así evitar as derivas autoritarias.